Bueno, decimos sayonara a Osaka. Levanteime un pouco xusto, vou xusto de tempo. Estou collendo o metro, acabo de correr bastante por os túneles, miles de túneles que hai para chegar por fin á plataforma, ao andén. Esta é a situación que hai ás 9 da mañá en Osaka. É un sábado, está bastante tranquilo, nada que ver con Tokio. O boi de Kobe que me metín onte pola noite non axudou nada para un descanso completo para que estés abilado hoxe. Todo o contrario. Na estación de Shin Osaka sí que hai bastante xente. Teño 14 minutos para chegar ao Shinkansen. Teño aquí os meus dous tickets que vou meter a vez. Un é o do asiento reservado no Shinkansen e outro é da zona de Hiroshima. Yeah! Só teño hoxe, xa son as 12 do mediodía. Teño hoxe, mañá farei unha excursión a Illa de Millaima. Entón vou intentar facer o máximo posible hoxe e ver que ten esta cidade para o turista. Parece unha cidade moi nova, supoño que tamén por motivos obvios de reconstrucción. De momento non me parece especialmente bonita, pero seguramente ten moitas partes que merecen a pena. Imos verlo. O castelo de Hiroshima, como tantas outras cousas nesta cidade, foi destruído durante a Guerra Mundial polo bombardeo da bomba atómica. E hoxe o que vemos é simplemente unha reproducción que levantaron, penso que nos anos 50. De feito, levantárono dúas veces, unha vez de forma temporal, volveron a destruílo, e logo levantaron xa este castelo que hoxe se pode visitar. Dentro hai bastantes explicacións sobre a época do Shogun, que era a época feudal que rematou o imperio coa restauración do imperio dos Meiji. Durante esa época, os samurai eran os nobres, eran a xente, penso que era o 5% da poboación tiña ese título nobiliario, que ademais, como sabemos pola cultura popular, eran guerreiros. Durante moito tempo axudaron a protexer eses territorios do Shogun, que era o seu señor, o seu superior inmediato, e a él debían a súa lealdade. Os samurai vivían neste tipo de complexos de terreos que rodean o castelo, pero os samurai vivían mellor que ninguén, por ser evidentemente parte da nobreza. Vivían en casas bastante espaciosas, vivían en casas con tatamis, vivían en casas só para a súa familia, mentras que o resto da poboación vivían en casas multifamiliares que ademais en Hiroshima pagaban impostos en función da súa fachada, entonces eran casas moi estreitas pero moi profundas e estaban realmente hacinados, estaban todos a bulto. Realmente a historia da humanidade garda paralelismo en todas as civilizacións co feito de que aquí esa era feudal rematou sorprendentemente tarde no século XIX. Houbo samurais ata o século XIX. Por certo, como curiosidade, algúns samurais foráneos, houbo algúns estranxeiros que conseguiron o título de samurai
creo que un británico, un italiano, algúns por casar con unha xaponesa que era viúva dun samurái e adquiriron o título, e outros polas súas achegas ao shogunato. Aparte do sabor matcha, que teñen todo matcha, e sempre pido cousas dese sabor, tamén me encanta o sabor a sésamo negro. Hai xelados, hai batidos, hai calquera postre e está delicioso. Nesa esquina que vemos aí é onde acabo de xantar, un lugar tamén moi auténtico. Era unha señoriña bastante maior, coa súa plancha, a súa campana enorme enriba da plancha, dúas señoras falando con ela, logo entrou un señor, coñecíanse por nome. É un lugar de okonomiyaki. Aquí en Hiroshima tamén hai okonomiyaki, pero teñen a súa propia versión. No seu caso, aparte do repolo, aparte do ovo, aparte das salsas, engaden fideos. A min preguntoume se quería udon ou soba. Udon é máis gordiño, é de trigo, soba é máis fino, é unha mestura de trigo e sarraceno. Eu pedín de udon, cociñamos, tarda un rato, eran de porco, que é o clásico, estaban moi ben. Diferencias que atopei co do outro día en Osaka, neste caso o repolo estaba bastante menos feito, tiña un punto máis picante, non tiña mayonesa, a salsa era moi semellante, que eu lle chamo a salsa barbacoa, estiven lendo, non é salsa barbacoa evidentemente, pero é o sabor que me recordaba. Bueno, é unha salsa feita con varias cousas, con dátiles, creo que ten algo de pasas, é bastante doce. Neste caso, este okonomiyaki non levaba nada de mayonesa, non sei se é o típico de Hiroshima ou é simplemente o gusto desta señora. O custo foron 500 yens, que eso a que pode equivaler a 3 euros. Foi ridículo, baratísimo. 6 de agosto de 1945, a 600 metros no aire, caeu a bomba atómica. O presidente Truman autorizou esa acción totalmente extraordinaria que non se usara ata o momento, a culminación do proxecto Manhattan, aquí en Hiroshima morreron máis de 100.000 persoas, o número exacto non se sabe. A metade dos mortos ocorreron o mesmo día, cando estopou a bomba, e a outra metade ocorreu ao cabo de días, de semanas, por mor da radiación, da falta de alimentos, da falta de higiene, como en todas as guerras. Pero desde logo a destrucción da bomba atómica é algo sen precedentes, e que non só se usou aquí en Hiroshima, como ben sabedes, 3 días máis tarde, o 9 de agosto de 1945, caeu outra bomba na cidade de Nagasaki, e iso puxo punto final á Guerra Mundial. Xapón rendiuse ao cabo de uns poucos días, e hoxe temos como recordo desa barbarie, desa masacre, dese fondo pesar para a humanidade, esta cúpula que resistiu, a pesar de estar xusto debaixo do lugar onde estopou esa bomba, resistiu parte da estrutura e sigue en pé hoxe como memorial. Hoxe hai un parque para recordar que a cultura de paz é tan importante, que é tan importante a diplomacia, para que non se repitan cousas como estas, auténticas animaladas, auténtica brutalidade, auténtica devastación, é algo que debería ser o oposto á vida humana, á humanidade con mayúsculas.
toda a suxerencia pasando por Hiroshima, lembro moito da película de Estudio Ghibli que é A tumba dos vagalumes ou La tumba de las luciérnagas en español, que conta a historia de dous irmáns, dous nenos, xusto días despois de que explotaran as bombas nucleares. Non estaban aquí, senón estaban na zona de Kobe. É unha película moi triste, pero moi boa, que sen dúbida recomendo como quizáis complemento ao que estou vivindo aquí en Hiroshima.